Queremos que os cidadáns poidan facer os seus trámites co Concello por internet. Implantaremos a administración electrónica. Acondicionaremos a ribeira do río Miño dende Areas ata Caldelas para a práctica de senderismo e mountain bike. Xestionaremos coa Xunta as instalacións de un centro de día. Crearemos unha xerencia de urbanismo para facilitar os trámites aos cidadáns. Para regular o tránsito rodado no casco histórico, poremos en funcionamento os volardos mecánicos. Promoveremos un aparcadoiro subterráneo. Faremos unha forte aposta polo deporte base. Negociaremos coas comunidades destas rúas a construción de zonas de esparcemento e xogos nos patios interiores. Manteremos a colaboración co Play-Doh. Xestionaremos con costas o acondicionamento da praia das Areiras. Rehabilitaremos o teatro principal. Conxelaremos os impostos e as tasas municipais como mínimo hasta 2013. Traballaremos para completar a cobertura de internet en todo o rural do noso concello. Aumentaremos o cadro da Policía Municipal ata os 17 axentes. Xestionaremos ca Xunta a instalación en Tui dunha escola infantil. Faremos unha renovación progresiva das pistas do rural con control de calidade ás empresas adjudicatarias. Propoñemos un urbanismo que organice e estableza a ubicación das institucións, os servicios públicos e os espacios de convivencia cidadá. Faremos un traballo real en pro da candidatura Tui Valença a Patrimonio Mundial. Estimados concidadáns, o 22 de maio xogámonos moito. Xogámonos que Tui sexa un concello onde as persoas poidamos prosperar en liberdade, onde a administración resolva dunha forma áxil e eficaz a súa función, onde non nos suban máis os impostos, onde as infraestructuras melloren, onde o noso potencial turístico sexa aproveitado para crear emprego e onde o diñeiro público sexa usado para o ben público. Os tudenses somos xente seria e de orde, e non podemos consentir que o noso nome continúe a ser desprestixiado en toda a Galicia. É unha cuestión de respeto e de responsabilidade que nos afecta a todos. Necesitamos renovar o goberno local e necesitamos unha renovación na forma de facer as cousas, non só persoas máis novas que fagan o mesmo. Todos estamos orgullosos de ser de Tui. Agora toca acompañar ese orgullo de responsabilidade para con nós mesmos, coas nosas familias e cos nosos concidadáns. Chegou o momento da responsabilidade, chegou o momento de facernos respetar. O 22 de maio o poder está nas túas mans. Ti decides, ti mandas. Ninguén o pode facer por ti. Ninguén sabe mellor que a ti o que lle convén a Tui. Tudenses, fagámolo!